A concelleira de Cultura María Outeiral xunto co alcalde José Ramón Romero foron os encargados de debullar todo o programa das festas do verán que se desenvolverán do 5 de xullo. Como en edicións anteriores, tratarán de satisfacer a todo tipo de públicos, coa mestura de actividades que van dende a música tradicional aos tributos, pasando tamén polas verbenas. Está feita con moito cariño e que está feita importantísimo para todos os públicos. Hai que recalcar eso, está para todos os públicos e non queremos renunciar ao tradicional, á música tradicional. Temos como novedades tamén, que xa empezamos estes anos, co tema de tributos, que está tendo unha gran aceptación, e non queremos tampouco renunciar ao que son as grandes orquestas, non? O pregón terá este ano como a protagonistas as mulleres do téxtil, un sector con gran peso no pasado en Boiro, e que o Concello quere recoñecer. O pregón este ano está dedicado ás empresas do textil do Concello de Boiro. É un recoñecemento do que supuxo esas empresas do textil para a economía e o desenvolvemento durante moitos anos do noso Concello. Eu son fillo dunha señora do sector textil que se jubilou no sector textil desde moi xoven e como miña nai, pois moitísimas mulleres no noso pobo viviron do textil. Outro dos grandes atractivos dos últimos anos será o espectáculo piromusical, que se vai celebrar ás 12:15 da noite o domingo na praia de Barraña. A tirada de fogos, que era ás 12 da noite, vamos a retrasar un pouquiño, ás 12:15, no mesmo sitio de sempre, ao final da Avellaneda, na praia de Barraña, vale? Tamén hai que resaltar no programa o Día das Peñas, o luns 8, a partir das 12 da mañá no Parque da Cachada. Non solamente para os máis xóvenes, senón que sabemos que as peñas integran as familias e nenos pequenos, quero decir que para todos os públicos, porque vai haber xogos infantiles e música de todos os estilos. Dende o Concello quixeron destacar tamén a colaboración das asociacións e grupos tradicionais locais.